Esta mañá presentábase en Noia o Campeonato Galego Elite de boxeo, que se vai disputar no pabillón municipal Agustín Mourís, o 25 e 26 deste mes de maio, baixo a organización do club local o SKT e a Federación Galega de Boxeo. Vai ser organizado polo club SKT Noia, o cal lle damos as gracias por esta e polas outras veladas que sempre son un éxito. Damos enhorabuena tamén que é un club que está crecendo bastante e que quere dicir que están facendo ben as cousas e que o boxeo que está en auge. Vais ver un campeonato galego cos nomes máis importantes do boxeo galego. Hai xente que pasa dos 200 combates, hai xente que ha sido 3 e 4 veces campeona de España, hai xente moi potente, hai nomes como Arón, Zanetti, Stoyan, Silver, xente que xa teñen moita experiencia. No campeonato tomarán parte ao redor dun 100 de participantes, procedentes de clubs de toda a comunidade, pertencentes á práctica totalidade de pesos, tanto en categoría masculina como feminina. Masculino todos, vai estar 54, 57, 60, 63 e medio, 67, 71, 75, 80, 86 e menos de 92, es decir, casi todos os pesos están completos. Nas categorías femininas creo que hai 4. De aquí sairán os campións galegos que formarán a selección autonómica que participarán nos campeonatos de España a celebrar en León o vindeiro mes de xullo, no que agarda poder estar tamén o puxi local Silvestre Gómez. El mejor boxeo gallego se reúne en estos días aquí, todos los mejores pesos de la categoría saldrán los campeones gallegos, los cuales después irá el día 15 de julio irán al Campeonato de España. Los que salgan de aquí ganadores irán al Campeonato de España en León. Dende o Concello fa unha chamada a asistir a este campeonato e poder presenciar unha velada do máximo nivel competitivo. Agradecer á Federación eso que pensase no noso Concello para poder traer este campeonato e nada máis que invitar a todo o mundo para poder disfrutar desta velada. As entradas xa están á venda nos lugares de costume, na cafetería Perla, na taberna do Lelo e no Ludus, con abono de 15 € para os 2 días e de 10 para unha única xornada.